Barcelona B con 4 puntos, o Mérida ten 3 puntos, está empatado con Compostela. Hoxe tamén xoga Barcelona B e Mérida, xoga Compostela, Valencia B. Estes dous equipos medíronse a semana pasada en San Lázaro, vencera por 2-0 o conxunto galego, o equipo que adestra Luís Ángel Duque. Imos a coas alineacións deste partido. O Compostela tan só presenta unha novidade, a presencia de Manuel no centro do campo, de Manuel Castiñeiras por Vizcai, que está sancionado, non pode xogar este partido. Xoga con este 11 o equipo galego. Oliver na portería, na defensa 4 xogadores, Piñol, Chema, Adriano e Pinillos. No centro do campo, Aguado, Manuel, Juanito e Jesús nas bandas, Rodri na media punta e Michael como dianteiro centro. No banco de suplentes do equipo galego, estes xogadores: Corredoira, Gigi, Arquero, Diego e Cabarcos. No Valencia B, o equipo que adestra César Ferrando, o que a vindeira temporada será técnico do Albacete na segunda división. Este 11, Rangel na portería, na defensa 4 xogadores, Alegre, Tena, Navarro e Garrido. No centro do campo, Enguís e David Sánchez con Javi Prats e Albiol nas bandas, Jandro de media punta e Sergio González como dianteiro centro. Máis novidades no Valencia B con relación ao equipo que a fin de semana pasada xogou en San Lázaro contra o Compostela. 3 retoques do técnico. Os están no equipo titular Tena, Alegre e David Sánchez. Quedan fora San Julián, que baixa para este partido por mor dunha sanción, e no banco están Redondo e Caseiro. No Compostela, como dicíamos, tan só un retoque de Luís Ángel Duque, a presencia de Manuel no centro campo. Vizcai sancionado, non pode xogar este partido. As grandes ausencias do Compostela: Vizcai e Bose. As do Valencia B, Merino, que está mancado, e San Julián, que está sancionado. A presión de Michael, sae da portería Rangel. O gardamallas do Valencia B, un equipo que xoga esta fase de ascenso en Mestalla, no campo do primeiro equipo do campeón da Liga da Primeira División. Este é un partido vital pro Valencia B, porque de perder diría lle adeus as opcións mínimas xa de estar a vindeira temporada na segunda división. É un partido importante para Compostela, porque lembren, os dous seguintes compromisos do equipo galego serán en San Lázaro, serán en Santiago, ante o Mérida e o Barcelona B. Os amais do Compostela, outro dos equipos galegos implicados nesta fase de ascenso a categoría de prata do fútbol español. O Pontevedra xogará en Pasarón contra o Real Madrid. O conxunto galego polo centro do campo, a perda aí no pase, saque de banda, saca Alegre, balón atrás de David Sánchez. A pelota que controla Garrido na banda esquerda. Este o capitán Enguís, aparecía Juanito diante del, recupera Compostela no centro do campo. Adriano sacando a pelota dende atrás, e saque de banda pro equipo galego. O Compostela, que foi terceiro no seu grupo primeiro. O Valencia B foi segundo no seu grupo terceiro. O Valencia B, que é un dos equipos menos goleados que están nesta fase de ascenso a segunda división. Tan só recibirá 27 goles na Liga. O terceiro equipo dos que están mergullados nas fases de ascenso menos goleado, tras o Baracaldo e o Ceuta. A pelota no centro campo, non controlaba Rodri, tampouco Jesús. José Jesús, o canteirán da SD Compostela, volve a estar no equipo titular. Xoga atrás o conxunto local, Garrido xogando con Navarro. José Navarro vai ter como parella de central a Tena. Non está San Julián, que é o habitual neste equipo. Jogando Jesús pola banda esquerda. De lesión aí de Rodri, o balón que metía Jesús para Rodri, quedou mancado o xogador galego. José Rodri volve a ocupar esa posición de media punta que tanto lle gusta. E esta esa picada que lle deu o xogador de Compostela. Estamos no minuto 4 da primeira metade e o primeiro contratempo para o equipo galego. Aquí esta acción na que queda mancado Rodri. Ante a ausencia de Vizcai, no medio do campo, Duque mete a Manuel Castiñeiras. Pinillos volve a ocupar a posición de lateral esquerdo. Este xogador, Rodri, abandona a banda, colócase de media punta, con algúns dos retoques que últimamente fixo técnico do equipo santiagués, que hoxe está arropado aí nas bancadas de Mestalla por uns 40 afeccionados, eses que vían na imaxe.
De banda saca Alegre para o Valencia B. Nada Juanito Anguís, tocou o capitán do conxunto Che. A pelota para a banda esquerda, Javi Prats. Quere xogar arriba con Jandro. As referencias neste equipo, no Valencia B, Jandro. Este xogador que ven na imaxe tamén o capitán Anguís. Outro dos pilares, un dos centrais, este que leva a pelota, Navarro. Anguís. Balón para Garrido. Agarra a Compostela atrás, con Garrido estaba Juanito, balón para Anguís. A perda de balón do conxunto local. Piñol pola banda dereita, cara a él e a pelota. De banda sacará este xogador, Garrido. O balón para Tena. Juegan ao centro campo Valencia de Anguís, gañando metros, pelota para Jandro. O balón de Jandro e a cara a banda dereita onde está el Viol, recupera Pinillos, pelota para o Compostela, Jesús. Hay outro xogador do Compostela que está mancado, volve ser Rodri. Pois non vai poder continuar. É a segunda vez que sai Rodri. Está o seu aceno de dor, non pode, ten a perna dereita mancada. O cartón amarelo de Camosa colexiado deste partido, un andaluz, Ariza Villanueva, e aí está o contratempo. Marcha Rodri. Toca no medio campo Aguado e Michael. E no minuto 6 desta primeira metade, primeiro troco obrigado no Compostela. Marcha Rodri mancado. E veremos quen entra no campo, se Arquero, se Corredoira, se Cabarcos ou Diego. O Corredoira, o primeiro troco. Este é acción no minuto 4 da primeira metade na que quedaba mancado Rodri. Mantívose no campo 2 minutos máis, pero ten que chegar o troco. O primeiro troco que chega no minuto 6 desta primeira metade en Mestalla. Contratempo para o conxunto galego. Como iniciamos, Corredoira preparado para entrar. Xoga Compostela dende atrás. Saca o balón mal Piñol, entrega a pelota a Garrido. Marcha ben o lateral. Tocou Aguado. Balón arriba, de cabeza, Alegre. Jogando co seu gardamallas. Este con Navarro. Balón para Anguís. Este o capitán do Valencia B. Garrido. O Valencia B, que é un equipo que lle custa marcar goles. De feito, antes de afrontar esta fase de ascenso, non se descartaba un reforzo na dianteira deste conxunto. Garrido. Xoga Navarro polo centro. O balón de Navarro para Sergio. Toca ben aí o Valencia B. Pinillos atrás a pelota para Oliver. Saca guardamallas do Compostela. Rodri marchando en Paviola. E Corredoira na banda, preparado para entrar no campo. Unha pelota ao Valencia B. Garrido. O balón para Javi Prats. Este xoga atrás. Anguís. O desmarque de Sergio, dianteiro. Con ele estaba Adriano. A pelota de novo para o capitán do Valencia B. Anguís xogando atrás. Este que toca é David Sánchez. Balón para a banda dereita. Descoordinación, erro no Valencia B. E chegará agora o primeiro troco do partido. Entra Paco Corredoira e o minuto 9 desta primeira metade. Mancado marchou Rodri. O conjunto santiagués. Aguado. O balón arriba para a banda dereita. E nesa banda dereita vai estar hoxe Juanito, tamén Piñol. Chegou Piñol, este Garrido, que será quen saque de banda. O lateral dereito da Sociedade Deportiva Compostela. Se terá que marcar aí un xogador habilidoso como é Javi Prats. O Valencia B ata agora tan só ten un punto na clasificación, o que conseguiu neste campo ante o Barcelona B. O lanzamento dende fora da área de Michael. Esa pelota petou un xogador do Valencia B.
Saca conjunto local o equipo de César Ferrando. Jandro, indo con velocidade, tras dele estaba Jesús, vai chegar ante Espinillos, toca o capitán do Compostela, e saque de banda. Dicíamos que aquí en Mestalla empatou na primeira xornada da fase de ascenso o Valencia B co Barcelona B. Empatarán no último minuto de penalti. O Compostela na primeira xornada perdera, e na segunda, semana pasada, vencera, derrotar a este equipo, o Valencia B, por 2-0. Boa pelota conxunto galego, balón para Corredoira, non se percatou do pase do seu compañeiro, tocaba de cabeza Juanito, agora atrás a Garrido. Este que ten a pelota é Tena, con Garrido. Balón ainda para a banda dereita, onde está Javi Prats. Garrido atrás, agarda o Compostela. De momento Valencia vai encontrar unha referencia no centro do campo. Esa referencia no centro sempre vai ser ou Jandro ou Enguís. O capitán polo momento está marcado por Corredoira. Garrido. Aí vai a presionar Juanito. Garrido de novo con Navarro. O balón do central arriba, o desmarque pola banda dereita de Albiol. Para esa pelota Chema. E saque de portería. Albiol, interior dereito, xogador que por certo estivo na órbita do Real Madrid, en el que finalmente o desexo dese xogador era seguir en Valencia e chegou un acordo coa directiva do club para seguir neste conxunto. Non así o técnico César Ferrando, que quería continuar no Valencia B, demorábase a renovación e finalmente ficha por Albacete. Pero atrás o conxunto local, pelota pro guardamallas, Rangel. Jugando un curto, Navarro. David Sánchez. O balón atrás para Tena, este xogando de novo un curto con Navarro. Pelota para Albiol, que atrasa a súa posición. Sacaba de aí o capitán a Pinillos. Alegre. Nova pelota para o centro, Tena. Garrido. O mismo que presiona de Compostela e Michael. Despois, a pelota ten Garrido, adianta a súa posición Juanito. Controlou este xogador, Javi Prats a pelota, o envío en longo do seu compañeiro. De banda saca Piñol. Por o momento con comodidade por conxunto de Santiago. Sociedade Deportiva Compostela está a empatar en Mestalla contra o Valencia B. Juanito. A man que sinalou aí o colexiado, Ariza Villanueva. E o dianteiro Sergio. Aí a man clara que viu o colexiado andaluz. Toca Adriano. Balón arriba, saltaba Jesús. Salta tamén Pinillos, de novo Jesús no salto. O colexiado que hai falta agora que sofre o xogador galego. A falta de Alegre. Este é o terceiro partido esa temporada de Jesús co primeiro equipo. Curiosamente, o segundo consecutivo na fase de ascenso. Na Liga tan só xogara un, fora no mes de decembro. Nesta fase de ascenso xa leva 2 partidos como titular. A polos choques contra o Valencia B, e marcou a semana pasada contra este conxunto. Aguado preparado para golpear. Este balón Aguado na área. Aí sacou con comodidade un xogador do Valencia B. Mala volea do xogador do Compostela. Gol de cabeza Alegre. Abrindo o seu equipo galego para a banda esquerda. Vai chegar ao centro, 2 xogadores na área. Centro, mete as luvas con problema Rangel. Una pelota Garrido. Tapa o francés Piñol, xoga atrás Garrido. Sacando Valencia B, de novo balón en longo. Vai esa pelota Sergio, dio colexiado que hai falta. A falta que sofre Sergio González deste xogador de Aguado. Aquí nesta xogada. E a falta do centrocampista de Compostela, sacousa o Valencia B, Javi Prats. Balón pola banda esquerda facendo a parede con Sergio, non vai chegar Javi Prats, será pelota para Compostela. Por el momento non hai lanzamentos a portería, estamos a camiño do minuto 15 desta primeira metade en Mestalla. Compostela 0, Valencia B 0. Javi, centro, derecha, derecha.
Valencia B, que un equipo que a temporada pasada militaba na terceira, ascendeu e mergullado agora nunha nova fase de ascenso. O balón de Garrido atrás para Tena, o balón arriba do central, agora hai fora de xogo. Fora de xogo de Sergio González. O Valencia ve un equipo que abusa nestas xogadas os envíos longos dos centrais de Navarro ou de Tena. Está o xogo parado, vai sacar Adriano ese fora de xogo. Vemos a imaxe que acontece na outra parte do campo, que onde debe estar o colexiado falando con alguén. Usa Adriano, balón arriba, de cabeza tocó Enguis. Balón de novo para a banda onde estaba Jesús, mal envío, toca Alegre. De cabeza, adiantouse a Chema Sergio. Está só aí Sergio, chegan ata 6 xogadores de Compostela, tapa o Aguado. Hai falta de Aguado. A segunda de Aguado. Falta de novo a Sergio, o goleador, o dianteiro deste conxunto. Jugando polo centro, equipo local, pelota de novo para a banda dereita, toca de cabeza a Jesús. E saque de banda pro Valencia B. Un equipo que, como dicíamos, estaba a temporada pasada na terceira división, despois de estar 8 campañas consecutivas na categoría de bronce, na segunda B. O Compostela visita este ano a segunda B despois do seu descenso. O balón arriba dos defensas do Valencia B, saltou Adriano, a pelota polo centro, deixa o balón Corredoira a Michael, mal control de Michael, pero a pelota ten aínda o conxunto galego. Corredoira, o Paco Corredoira con Michael, que dio o balón no centro Castiñeiras, xoga atrás con comodidade e con tranquilidade o equipo de Luis Ángel Duque. Adriano con Chema, abría a pelota Chema para a banda esquerda de Pinillos. O balón arriba do capitán, non controla Juanito esa pelota, o centro atrás de Juanito, vai chegar antes ao central do Valencia B. Que magua porque era bo pase de Pinillos, o erro defensivo de Garrido no Valencia B, pero foi malo o control de Juanito. Jandro con Enguis, hai falta no centro campo de Corredoira. Lembren, está no campo dende o minuto 9, marchou mancado Rodri, este o pase anterior, e aí chegou mal control de Juanito. Garrido con Jandro, o balón de Jandro, tapou aí ben o francés Piñol, xoga con Manuel Castiñeiras, este con Corredoira, pelota Corredoira, dio colexiado que non hai falta, xoga Jandro, Jandro con Albiol, aparece Alegre na banda dereita, Carel vai a pelota, recollo lateral, centro de Alegre, chapa ben Oliver. Xoga xa con rapidez para a banda esquerda, estaba aí nesa banda Michael, tocou Navarro, vai ter aí hoxe unha loita importante, a de Michael con Navarro. Un dos xogadores a máis determinantes neste equipo no Valencia B, dos xogadores que xogaron xa na primeira división co primeiro equipo. O balón de Javi Prats para Jandro. O balón para Prats, o centro e córner. Ese centro tocou en Adriano e córner, primeiro córner do partido. O de David Sánchez ao campo. Esta acción do Valencia B, o centro. E primeiro saque de esquina para o equipo local. Balón en curto, sacou Compostela. Xoga Garrido. Pelota para David Sánchez. Alegre. O balón arriba de Alegre. O desmarca agora de Albiol. E Albiol que recolleu a pelota ante les Pinillos. O centro coa perna esquerda, non é a boa. Tocou de cabeza Adriano. Esa pelota Jesús, xoga con Juanito. O balón de Juanito para Jesús, este con Pinillos. Aí a presión do Valencia B, marcha ben o Compostela atacando pola banda esquerda.
Esa pelota ia cara a Michael, de novo cara dianteiro, non hai fora de xogo. Michael na área está Corredoira, aguanta Michael o centro, e será córner. Chegaba dende atrás Juanito, na área tan só estaba Corredoira. O centro deste xogador, córner primeiro pro equipo galego. Por enriba xa do minuto 20 desta primeira metade. Da acción anterior na que caía Pinillos, pero continuou a xogada Michael. Golpea dentro do Curruncho Juanito, balón ao segundo pau, aí chapa o porteiro do filial do Valencia. Atallou ben a pelota Rangel, que quería sacar con rapidez. Agora vai xogar na banda con Javi Prats, este con Jandro. Jandro é outro dos xogadores que xogou xa co primeiro equipo. Jandro, Navarro e Garrido. Esta pase de Navarro para Garrido, os xogadores que se estrearon a máis en Galicia, en Balaidos ante o Celta. Botou ben Piñol, erra agora de Jesús, hai unha falta clara, aplica lei de vantaxe ao colexiado, e agora moza o primeiro cartón amarelo. Cartón para Jesús. A primeira amonestación chega no minuto 21. E por esta falta clara de Jesús a Javi Prats. E o primeiro cartón que amosou o colexiado. Ese que bien era Javi Prats. E atrás xoga xa o Valencia B. Navarro. Tira a pelota en Guis. Jandro. A banda dereita Alegre. O balón ia cara ao lateral. Tocou Jesús. E saque de banda. Xoga Alegre. Tocaba David Sánchez. Balón para a banda. O desmarque era de Albiol. O que se ven agora Chema e saque de portería. Parece aí Chema. Disparou o central, aí está. Acción, aí. De portería sacará Oliver pro Compostela. Camiño do minuto 23 desta primeira metade en Mestalla. Valencia B 0, Compostela 0. Se xoga tamén o Pontevedra contra o Real Madrid B e na fase de ascenso a segunda B un equipo galego, o Alondra, xoga en Ávila. Mañá xogará o Compostela B, o Betanzos e o Lemos. Hai unha nova falta no centro do campo, de momento falta e ritmo a este partido. Non houve ata agora ningún lanzamento a portería. Sacará o balón Aguado. De Aguado, balón na área. Non había ninguén do Compostela. Toda vantaxe para este gardamallas que saca xa con rapidez. Na busca de Sergio González. Tocou de cabeza a Chema. Balón para Piñol. Xoga atrás o francés con Oliver. Mete o balón Oliver no centro campo. Aí tocou un xogador do Valencia B. Toca tamén Chema. Garrido de cabeza. Baixa a pelota Javi Prats con Jandro. Vai dobrar Garrido a Jandro. Co balón Jandro, hai moitos xogadores aí do Compostela, problemas co equipo local, ainda que marchou coa pelota Jandro, xoga agora con Garrido, centro de Garrido perigoso, tocou de cabeza Pinillos, baixa a pelota Corredoira, Manuel, xogando con Jesús, tocan curto Compostela, perde a pelota o equipo galego, ese balón rexeitado acaba nos pés de Jandro, que pide unha falta, lanzamento dende fora da área fora. O lanzamento do Enguís, pedía falta este xogador Jandro, aplicou a lei da vantaxe colexiado, e o lanzamento fora. Vían a Manuel, o primeiro lanzamento a portería de Enguís. Esa é a falta de Manuel a Jandro, pero o lanzamento posterior alto do capitán do Valencia B. Chegou ese tiro no minuto 24, e o primeiro tiro a portería. Así como comezaba a xogada, con esa recuperación de Enguís. Albiol con Pinillos. Aguanta o capitán, agora marcha ben Albiol, vai buscar o centro.
Será córner. Segundo córner nesta primeira metade pro Valencia B. Por o momento, o xogador con máis perigo do ataque do Valencia B, este número 7, este que vai sacar o córner, Albiol. Abrindo saque de esquina na busca de Navarro, tocou de cabeza ao central, sacou a defensa do Compostela, Piñol. Encontrou a pelota Juanito, Garrido. Agora hai falta a Garrido, a falta de Michael. Acusa o equipo local, Tena, con Enguís. Ten a pelota o capitán, recolle agora na banda Garrido. En curto de novo con Enguís. Quisa pasar Garrido. Javi Prats para Sergio, chegou ben Adriano, adiantouse o central, agora hai falta no centro do campo de Enguís. El cartón para o capitán do Valencia B. Segundo cartón do partido, este chega no minuto 26. Cartón para Enguís por esta falta a Corredoira. Hai un xogador do Compostela con cartón amarelo, Jesús. E use cartón no minuto 21. Por de cabeza Tena. El saque de banda para Compostela. Tena, o sustituto na defensa do equipo valenciano de San Julián. Atrás Juanito con Piñol, entregou a pelota ao francés, Garrido. O balón tocou en Aguado e saque de banda pro Valencia B. Vemos polo que reflicten as imaxes que unha tarde soleada en Valencia. E que parece que está algo seco o campo. Atrás xogando Manuel Castiñeiras. O balón de Chema para a banda esquerda. Pinillos presionado por Albiol. Pelota de novo atrás para Chema. Sacó central o ex Lourense. Balón para a banda dereita onde estaba Piñol e saque de banda para o Valencia B. Falta o equipo galego ter máis a posesión da pelota. O técnico do Compostela, Luis Ángel Duque. O Compostela que viviron a fase de ascenso da segunda B a segunda A na temporada 90-91, daquela cando estaba adestrado por Fernando Castro Santos. Daquela neste equipo tamén estaba Juanito, que ese titular na banda dereita. Ese que non chegou a esa pelota porque se adiantou Garrido, este xogador que ven na imaxe. De banda saca Piñol con Juanito. Balón para o francés, recupera Enguís no centro. Javi Prats, Enguís. Pelota atrás, Tena. O balón para David Sánchez, xoga con Jandro con espacio, desmarque de Sergio González, vai tapar aí Ben Piñol. Xoga atrás con Oliver. O Valencia ven un equipo moi poderoso a nivel ofensivo. O balón de novo para o centro, Jandro. Abre o xogo para a banda dereita, Albiol. Vai chegar ao centro, de la dereita, mal centro. E saque de portería. Por o momento máis activo este xogador, Albiol. Lembro que na primeira xornada da fase de ascenso aquí en Mestalla, cando o Valencia B xogara co Barcelona B, tivera máis protagonismo na banda esquerda Javi Prats. Oliver saca de portería. Balón no campo salo Valencia B. Tocou Javi Prats para Garrido. Pelota para Jandro, protege o xogador do Valencia B, roboulle ben o balón Aguado, agora xogou atrás Manuel Castiñeiras con Adriano, saca o balón o brasileiro na busca de Corredoira e de Javi Prats, que ese balón rebasa a liña de banda. Garrido, a pelota para Jandro. Jandro na banda con Alegre, xoga con David Sánchez, este con Albiol, o pase en curto para Alegre. Presiona Jesús, agora vai a presionar Corredoira, toca ben o Valencia B.
gañando metros, pero tapando ben o Compostela. Jesús. Agora marcha ben Albiol, marchaba de Jesús, centro na área. O lanzamento, bateu un xogador do Compostela. E a pelota en posesión do equipo local. Xogando atrás, Tena. O balón do central para a banda esquerda e un xogador que está deitado. Serán dos centrais do Compostela. Adriano, o brasileiro Adriano. César Ferrando, técnico do Valencia B, que, como dicía, vindeira temporada estará na segunda división, pero adestrando o Albacete. O Albacete que cambia de técnico. Paco Herrera marcha para Ejido, o Polideportivo Ejido, o equipo que abandonou Fernando Castro Santos, o galego que marcha para Portugal. A verdade que hai un baile de adestradores na segunda división. Recupera Adriano, que agora terá que marchar do campo porque entrou a asistencia e despois daralle permiso o colexiado Ariza Villanueva. Estamos a por enriba do minuto 30 desta primeira metade en Mestalla. Valencia B 0, Compostela 0. Ata agora ningún lanzamento a portería do equipo santiagués e tan só un lanzamento desviado dende fora da área do equipo local. Duque dende a banda corrixindo posicións, falaba con Manuel. Ese sempre dilema que hai no Compostela, quen son os centrocampistas. Ás veces durante moitas jornadas estivo Pinillos, agora Pinillos atrasa a súa posición, colócase de lateral esquerdo. Manu non entra nas convocatorias do Compostela, aí facendo probaturas, facendo xa retoques Duque, o se colocando aí nesa posición de pivote a Aguado e a Manuel Castiñeiras. Atacando Valencia B pola banda esquerda e fora de xogo de Javi Prats. Aguado que en moitas ocasións ocupaba a banda dereita. E agora parece que esa parella que se vai afianzar aí no centro para esta fase de ascenso é Aguado Vizcay. Vizcay non pode xogar, aínda que está en Valencia, porque está sancionado, fora expulsado a semana pasada en San Lázaro ante o Valencia B. Coa pelota Tena antes de Corredoira. De banda sacará Piñol. Pode estar o xogo detido. Vemos que hai un xogador do Valencia na banda. É David Sánchez. A loita do Compostela, o centro, metendo o balón perigoso. Tocou Alegre, córner, segundo córner pro equipo galego. Faltalle chispa a este partido en Mestalla, faltalle ritmo. Este un centro dende a banda dereita de Aguado. Tocou de cabeza Alegre. Os únicos que lle están a por algo de cor a este encontro, os afeccionados do Compostela, que están no Curruncho. Aí os teñen. Golpeará Jesús. O balón arriba de Jesús, o cabezazo de Adriano. A mellor ocasión do Compostela, chega no minuto 33. Tuvo testarazo do central brasileiro, Piñol. A pelota para Juanito, chega indo ao perigo do Compostela, Corredoira con Piñol, o centro do francés. Balón cara ao segundo pau, de cabeza Jesús, o balón o traveseiro. Penalti, penalti pro Compostela. Penalti a Juanito. As protestas dos xogadores do Valencia B. Penalti a Juanito no minuto 34 e a primeira aproximación do Compostela ao córner que sacaba Jesús. Primeiro testarazo de Adriano, continuaba a xogada. Este centro de Piñol, toca de cabeza Jesús e dio colexiado que hai penalti de Enguisa Juanito. Penalti no minuto 34. O penalti que subiu o colexiado andaluz Ariza Villanueva. Este David Sánchez, que estaba na banda.
En o minuto 35 desta primeira metade, sen lugar a dúbidas, a mellor ocasión do Compostela nesta primeira metade. Adriano, brasileiro, preparado para lanzar. Os asubíes dende as bancadas. Adriano, chapou o porteiro. Sacou a pelota este gardamallas Rangel. Minuto 35, perdou o Compostela dende os 11 metros. Lanzou a colocar Adriano. Coñecía intención este gardamallas. Rexeitou o balón Rangel. Que fronso lanzou Adriano. É un novo córner pro Compostela. Novo balón cara ao segundo pau. Chega aí un novo cabezazo. Lanzamento ás mans de Rangel. A volea foi de Juanito. Os mellores momentos do Compostela. 3 lanzamentos en apenas 2 minutos. Recollendo ese rexeite e a volea de Juanito onde estaba Rangel. Xoga Valencia B, balón na área, Jandro con perigo, lanzamento alto. Experto Valencia B despois das 3 ocasións consecutivas do Compostela, segundo lanzamento a portería do equipo local. Este balón que controla co peito Jandro e o lanzamento alto. Vemos que Rangel está inseguro neses balóns altos, aínda que sí estivo seguro no penalti que lanzou Adriano. Ten que sair da portería Oliver. Do gardamallas do Compostela o balón ás bancadas. De banda sacará o Valencia B. Estragou o Compostela, gran ocasión que chegou no minuto 35. Un penalti que fallou Adriano. Saca de banda o Valencia B. A parede de Garrido con Javi Prats en saque de portería. Cando centrou este xogador, Javi Prats. O balón superará esa línea de fondo e saque de portería. Este o centro anterior ao córner, o testarazo de Adriano. Era a primeira gran ocasión do Compostela. Despois dese cabezazo do brasileiro chegou o lanzamento de penalti que tamén fallaba Adriano. Que non lanzou nada ben dentro dos 11 metros. Lanzou a colocar e moi frouxo. Agora Piñol, o francés, que lle pedía pelota a Garrido. Pegaba o balón o defensa do Valencia B, o diálogo do colexiado con Piñol. Saca Piñol para Juanito. E o colexiado que hai falta de Juanito. Esta acción anterior, o centro de Piñol, de cabeza Jesús. E o penalti do capitán Enguís, penalti a Juanito. Xogou Valencia B. Alta Jandro con Adriano, chegou antes o brasileiro. Hai falta que sofre David Sánchez. Usa con rapidez o equipo local, Jandro atrás. Balón para Navarro. Pide a pelota na banda esquerda este xogador, Garrido, vai a presionar Juanito. Garrido de novo con Navarro. Navarro marcha de corredoira, xoga con David Sánchez, este con Jandro. Jandro con Manuel. Hai falta de o colexiado, a falta de Manuel Castiñeiras. A falta que vai sacar Enguís, o capitán do Valencia B. Que dos veteranos deste equipo ten 23 anos. O lanzamento de Enguís directo, ese balón petou un xogador de Compostela que queda mancado. Va a haber moitos paróns no partido. Tena xoga para a banda, o salto de Jesús. Corredoira, lanza o balón fora. Hai moitos paróns. Supoño que sería Adriano quen estaba mancado porque era quen está a falar co colexiado. Aí nese lanzamento de Enguís dende fora da área. O lanzamento directo de falta.
Agora o Valencia B devolveu a pelota ao Compostela. Imos a camiño do minuto 40 desta primeira metade en Mestalla. Valencia B 0, Compostela 0. Ese o balonazo que recibía Adriano. Esta xogada que culminaba con esa volea Juanito. Pero o terceiro lanzamento a portería do Compostela. O balón de Michael para Corredoira, tocou de cabeza a Tena e córner. Cuarto saque de esquina. Ata agora nos saques de esquina moito perigo leva o Compostela. Lembren esa volea que vían antes de Juanito e aquel cabezazo de Adriano. E de novo golpeará Jesús. Agora o balón de Jesús, o primeiro pau, sacou Valencia B. Recolle a pelota a Pinillos. Al pase de Pinillos. O balón foi directamente a Rangel, que saca con rapidez. Balón cara a Sergio, veo colexiado que hai fora de xogo de Sergio. Este xogador, Sergio González. Pousa Compostela, Jesús para Corredoira. Michael. Corredoira está na área, tamén Juanito. El saque de banda. Tocou a pelota Navarro, central, este que recupera a súa posición. Busca centro Compostela, sácalle a pelota Guado Alegre, xoga con David Sánchez, este con Jandro, saindo con velocidade o Valencia B, pola banda dereita, Albiol. Arriba referencia Sergio González. Llega Albiol, marcha de Aguado. Tocando Valencia B, presiona Jesús. Se desenritmo esta primeira metade, malia que houve eses 5 minutos no que o Compostela gozou de 3 oportunidades. Garrido. Pelota en curto para Tena. Este xogando polo centro, insisto, Valencia B polo centro, aí recupera a pelota o Compostela. Mal pase para Corredoira. Recupera Juanito, tamén mala entrega de Juanito para Michael. Está a haber moitas imprecisións no centro. Dende atrás de novo movendo os centrais do Valencia B. Adiantouse ben Piñol, que recuperou esa pelota, xogou atrás. Adriano con Chema. Chema para Adriano, presiona a Javi Prats. Pase de Piñol. Por atrás ahora Tena. O balón para Rangel, entretense o guardamallas. O balón arriba. No centro campo, de cabeza non peitea Jandro. Chega Piñol. El Sergio, Piñol xogou ben no centro. Sacou Compostela, non controla esa pelota Corredoira. Queda o balón morto. Conduce o Garrido. O balón para Javi Prats. Javi Prats con Garrido de novo. Este recúa o xogo en Guis. Ante el está Corredoira. Marcha o capitán do Valencia B, apóyase en Javi. O centro de Javi Prats, aí manda Oliver. Seguro por tiro do Compostela neses balóns altos. Saca en longo Oliver. Arriba tan só está Michael. E o colexiado que hai falta do dianteiro. Leva Michael con Navarro. Saca con rapidez Alegre. Estamos nos últimos minutos desta primeira metade. Camiño xa do 44. En Mestalla, Valencia B 0, Compostela 0. Fallou un penalti o equipo galego. Garrido. A pelota de Garrido para Javi Prats. El Soteiro Copeito. Aquel está Manuel. Co balón Jandro. Garrido. A pelota para a banda de Javi Prats. Agora insiste máis o Valencia pola banda esquerda. Esquécese de Albiol na dereita. Piñol con Garrido. Adriano con Garrido. Protestas na banda do técnico do Valencia B, de César Ferrando. Agora xogo David Sánchez, Navarro. O balón de Navarro polo centro, tocou Jandro, este Albiol.
Albiol Pinillos, mal pase de Albiol, le saque de banda para Compostela. Llegará esta primera metade ata o minuto 47. Estamos ano 45. Ese marcador, Valencia B 0, Compostela 0. Ese tamén xogarán os outros dous equipos que están neste grupo B, o Mérida e o Barcelona B. Será un partido que comezará ás 9:30. Xoga Aguado polo centro. Aguado con Pinillos. Tocou o capitán para Corredoira. Bo desmarque de Jesús na banda esquerda. Vai chegar ao centro de Jesús, perigoso, pero sai da portería Rangel. Bo centro de Jesús, a pelota aí a cara Michael. O contragolpe do equipo local, David Sánchez xogando na banda esquerda. Tapa Juanito, balón arriba para Sergio, de cabeza Adriano. Piñol. Antes Garrido. Pelota de novo para o centro, e Aguado. Xoga ben con Juanito. Juanito buscaba no centro a Michael, era un mal pase de Juanito, adiantouse Navarro. E o central entrega e a pelota Adriano. Jambro. Oliver. Pasado minuto 46. Oliver en longo. Tocou Garrido. De nuevo balón alto. O salte de Pinillos. Agora saltada Corredoira. Controla a pelota no centro Manuel Castiñeiras. Roban ese balón. Hay tres jugadores de Valencia B. Hay moitos de Compostela. Javi Prats. O balón para Albiol. Con el de novo Castiñeiras. Pelota atrás para Javi Prats. Acumula jugadores de Compostela tapando agora a Prats. Lleva ben Juanito a Piñol. Nuevo pelota para Javi Prats. Non se entendeu agora con seu compañeiro. Será saque de portería. Tampouco ten presa Oliver. Estamos a por enriba do minuto 47. Por uno del 6 nuestro. Esas eran as protestas do técnico de Valencia B, de César Ferrando. Se reclamaba ese agarrón de Manuel Castiñeiras. Pedía falta que non sinalou o colexiado. Agora si, o colexiado andaluz Ariza Villanueva sinala ao final da primeira metade. A mellor ocasión da primeira metade tivo a un xogador do Compostela, o brasileiro Adriano, no minuto 34, cun lanzamento de penalti que receitaba porteiro local Rangel. Principia esta segunda metade. Na clasificación deste grupo B, lembren, líder con 4 puntos o Barcelona B con 3 puntos, o Compostela e o Mérida, e o Valencia B ten un punto. Hoxe, despois deste encontro, en Mestalla entre o Valencia B e o Compostela, en Mérida xogará o Mérida e o Barcelona B. Esa noite, polo tanto, quedará completa a terceira xornada deste grupo B. O Valencia B que necesita vencer para non quedar xa definitivamente descolgado no primeiro posto, e o Compostela para colocarse nunha situación mellorable, xa que os seguintes compromisos do equipo galego serán en San Lázaro ante o Mérida e o Barcelona B. O Barcelona B, o equipo que adestra o galego Quique Costas, que é o favorito para estar a vindeira temporada na categoría de prata, ainda que iso sí terá que superar ainda o exame de xogar en Mérida e o exame tamén de verse en dúas ocasións co equipo galego, co Compostela. Non apreciamos trocos nesta segunda metade no conxunto de Luis Ángel Duque, que temos as imaxes que nos ofrecen o realizador da televisión valenciana. Si vio un xogador do Valencia B, Borja. O atención a ese erro de Oliver agora, era un balón en principio cómodo para o guardamallas madrileño. Dicía que si hai un troco no Valencia B, a presencia de Borja, que vía por aí no campo. Momentos que no Compostela mantén Luis Ángel Duque o mesmo equipo que xogou na primeira metade, que lembren, fixo un troco Compostela, un troco obrigado, foi no minuto 9 do primeiro tempo cando marchou Mancado Rodri, entraba no campo Corredoira. Ese que viene aí é Borja, ese xogador loiro, está na banda esquerda do Valencia B, no colocase como dianteiro. No campo ainda está Jandro.
Veremos se o sustituto quizáis foi o dianteiro Sergio González. Xuga Garrido pro Valencia B. O balón arriba, recupera o Compostela. Manuel Castiñeiras no centro, xogando con Aguado. Está atrás a pelota, xoga con Pinillos. Con problemas Manuel, xoga con Piñol. Piñol de novo con Manuel Castiñeiras, presionaba a Jandro. Estaba tamén aí César Prats, Javi Prats. Balón arriba agora e fora de xogo. Fora de xogo é de Michael. Polas imaxes que temos, creo que o troco é Borja por Sergio González. O troco que fixo Valencia ben no descanso, ningún no Compostela. Xogan Rangel. O balón para Tena. Este con David Sánchez. Protese aí Borja. A recuperación do Compostela con problemas Corredoira. Recupera Jandro. O balón para Michael. Por diante Corredoira. Cara a esa pelota. Mal Michael. Luego Valencia B. E Borja. Balón para banda izquierda. Garrido. Sigue gañando metros Garrido. Aí aparece Aguado. Toca o centrocampista do Compostela. Enguís. Lembre que no campo hai dous xogadores con cartón amarelo. Enguís, o capitán do Valencia. E Jesús, o xogador do Compostela. O balón acaba nos pés de Pinillos, que xoga atrás con Oliver. O porteiro do equipo galego mete o balón xa no campo do Valencia B. Adriano, baixando a pelota co peito. O balón de Adriano para Michael, con Michael está Navarro. O pase de Michael dentro da área, pero está máis rápido Rangel que Jesús. Xuga xa con rapidez o porteiro, David Sánchez. A pelota para Borja. Vai David Sánchez no centro, leva o balón Aguado. Sigue coa pelota Aguado, marcha de Albiol, agora ante ele está David Sánchez. Atrás Aguado, para Chema, este xogou con Pinillos. O balón do capitán para Chema, para Adriano. Adriano, pase en curto para Chema. Mete o balón agora arriba Chema, pero besan. Balón directo de Chema a este porteiro, a Rangel. Está bloqueado Compostela aí no centro campo. Falta de tocar o balón con rapidez, xogar polas bandas. Juanito apenas apareceu pola banda dereita, tampouco apareceu demasiado Jesús pola esquerda. Navarro. O balón de Navarro para Jandro. Con problemas o Valencia B, perde a pelota Borja. Xogou atrás o equipo santiagués, Adriano. A pelota para Chema. Presiona Borja. Corredoira cae, dio colesiado que hai falta. A falta que sofre Paco Corredoira. Sacou xa o Compostela. Este Garrido. Non ten nada que ver este encontro porque xogaron a semana pasada en San Lázaro estes dous equipos. Mais se parece esta cita a da primeira xornada cando perderan Mérida Compostela. Recuperación de Corredoira, Michael xogando con Aguado. Balón agora de Aguado, moi complicado para a banda dereita onde está Piñol. Era moi forzado xa ese pase porque estaba aí tanto Javi Prats como Garrido. Garrido se o sacou de banda, xogou co seu porteiro. Este toca para Navarro. Tena con Garrido. O pase novo de Garrido para Tena. O balón arriba do central, pero besan. Tanto como outro equipo están a perder o balón no momento do pase. E ambos os equipos insistindo nesas accións. Pase longo, saindo dende o central cara a dianteira. Tocou Piñol. De cabeza agora Tena. Meténdose balón carreira para Michael. Con Michael está Navarro. Gaña o balón Michael. Ese pase para Jesús. Vai chegar Jesús. Impide Jesús que... No, ahora é saque de portería. Era moi forzada esa acción de Michael. E tamén a deste xogador de Jesús.
E unha boa xogada porque fallaba o central Navarro con Michael. Ataca o Valencia B pola banda dereita. O pase de Alegre. O desmarque de Borja, recolleu Borja. O erro de agora do dianteiro, tocou Chema para Pinillos, presiona Albiol. De cabeza Jesús, de novo na busca de Michael. Toca o dianteiro para Guado, de cabeza Guado. Atrás Jesús, xoga con Chema. O pase do central para Piñol. Recolle a pelota o francés. Ante ele está Javi Prats. Xoga atrás con Oliver. Novo balón arriba de Oliver. Nova entrega do Compostela, un xogador do Valencia B. Tocaba en Guis. Aí falta agora no centro. A falta é de Aguado. E as protestas de Jandro. Xogador Jandro con moita mobilidade, con liberdade tamén no centro campo do Valencia. Colócase na media punta. Na primeira metade por detrás de Sergio, agora por detrás de Borja. Vai haber máis trocos, vai marchar David Sánchez, vai entrar Redondo. Os trocos que acostuma a facer César Ferrando. Donde un centrocampista entra no minuto 8. Minuto 8 do segundo tempo. Ataca o Valencia B. Borja, a caída de Borja. E dio colexiado que saque de portería. Arriscou moitísimo este xogador Pinillos, o capitán do Compostela. A polémica que chega no minuto 8. Aí está Borja. Vamos a ver aquí, verase mellor. Pois arrisca moitísimo Pinillos. E ninguén se extrañaría se este colexiado subía penalti, porque Borja toca a pelota, despois hai a dúbida de se Pinillos derruba o dianteiro do Valencia B. Parecía que sí. Michael. Agora hai falta de Navarro. A falta do central do Valencia B a Michael. Esa acción este o central Navarro, que debutou na primeira división en Balaídos co Valencia. Un dos xogadores que máis prometen deste conxunto. Ten 21 anos. Saca falta Jesús, balón cara ao segundo pau. E saque de portería. Sacando cabeceo aí un xogador do Compostela que quedou mancado. Está fora do campo, agora saca con rapidez Rangel, pero entrega a pelota a Pinillos. Iso o capitán o balón para Oliver. Toca Oliver, Jesús de cabeza. Non chega a Corredoiras e o fai Alegre. Balón no centro en Guis con Jandro. O pase de Jandro para Borja. Un despiste aí defensivo de Adriano, que estaba descolocado en marchar a cubrir a Jandro. Xoga Jesús. O pase de Jesús para a carreira de Michael. Controla ese balón Michael. De novo ese duelo Michael e Navarro. E co balón o dianteiro ante o central do Valencia B. Michael. Balón para o centro, mala entrega de Michael, contragolpe do Valencia B. Xogou Redondo, que acaba de entrar no campo con Jandro. A diagonal, o pase agora para Redondo, centro atrás de Redondo, o lanzamento de Borja, ese balón de Jandro, sacou Oliver. Sigo perigo preto do Compostela, Redondo. Saca ben agora co peito Adriano, Pinillos. El enciso a diagonal no desmarque, Borja, e o balón que metía Jandro para Redondo. Sigue atacando Valencia B, Jandro, el motor de este equipo. Alegre, balón para Redondo, jugando un curto Redondo, este Javi Prats, lanzamento alto. O primeiro lanzamento a portería da segunda metade, o lanzamento é de Javi Prats. Esta acción anterior, o centro de Redondo, o lanzamento de Borja e despois o lanzamento de Jandro. Seguía a xogada con perigo, posterior centro e sacaba o balón Adriano. 3 lanzamentos ata agora a portería do Valencia, 3 lanzamentos tamén do Compostela. Jandro xogando na banda esquerda con Javi Prats. Había fora de xogo nesa acción. Tocar Adriano.
empate non é demasiado bo para Compostela porque quedaría na clasificación con 4 puntos. Ese balón era moi perigoso, metía o equipo galego aí a pelota moi preto da área de Rangel, da área pequena. Dicía que Compostela quedaría con 4 puntos na clasificación e ha esperado que faga o Barcelona B e o Mérida. O pase de Garrido non sinala nada o colexiado. Está máis aberto con algo máis de ritmo esta segunda metade en Mestalla. Jandro, non existe o centro campo, son contras continuas. O pase de Jandro, atacando Garrido, pase novo de Garrido para Jandro. Vai aparecer agora Alegre pola banda dereita. Garrido, centro de Garrido, volve a tocar de cabeza o brasileiro Adriano. Salto agora de Albiol, leva o balón Corredoira, apoiouse en Michael, tocou Navarro e saque de banda para o Compostela. Non é tan lenta esta segunda metade, hai máis de aproximacións a portería, non hai de momento lanzamentos perigosos. 13 minutos levamos da segunda metade, tan só un do Valencia B, ningún do Compostela, pero está loita nas dianteiras. As dianteiras en contragolpes como este cos defensas. Métese Borja na área, non marchou de Adriano, axudaba ben Chema, tocaba de cabeza Juanito, perdeu Compostela no centro. Nova pelota para a banda dereita, Albiol, tocou Pinillos e saque de banda para o Valencia B. Digo que non existe agora o centro do campo. Son balóns continuos para os desmarques, para as carreiras dos dianteiros. Dando ordes dende a banda Luis Ángel Duque. De banda sacará para o Valencia B Alegre. O balón de Tena, Garrido. Garrido con Jandro. Subiu atrás Jandro. Tena. O pase de Tena na busca agora de Albiol, que está na banda esquerda. Tocou Juanito. O balón arriba de Aguado, a carreira agora. Estaban agora máis adiantados Corredoira e Michael. E aí está, pase primeiro de 50 metros do central do Compostela e acto seguido pase de 50 metros do central do Valencia B. Chema. Balón atrás para Adriano. Xogou Adriano, toca Compostela, Aguado con Chema. Novo pase arriba de Chema e de novo pase impreciso. Ademais, ambos os dous equipos insisten, inciden nesa xogada, pero ambos os dous caen no mesmo erro. Non son nada precisos os pases dos centrais. Xogou Valencia B polo centro, Jandro. Con ele estaba Aguado. Aí falta o xogador do Compostela. Quere sacar Jandro. Apoiouse en Tena, pelota de novo para Jandro. O balón arriba, aí arriba na dianteira agora está Garrido, pero o único punta do Valencia B é Borja. Non debería crearlle moitos problemas ao Compostela. Agora aí tardou en sacar a pelota a Piñol, confiouse, tocou este xogador Garrido. Ese momento no que toca o centrocampista do Valencia B de banda, saca o Compostela. Piñol con Castiñeiras. Vaña uns metros o equipo santiagués. Rodri, que marchou na primeira metade mancado. Estaba no banco do Compostela. Mancouse no minuto 6. Pero apuntaba que era, polo que víamos na imaxe, unha lesión muscular. Enguís. O balón para Redondo. Mal pase de Redondo para Alegre. De novo imprecisión no centro do campo. Pelota agora para o Compostela. Camiño xa do minuto 17 da segunda metade, 0-0. Garrido atrás con Navarro. Este con Tena. Pasando a pelota polo cuarteto defensivo do Valencia B. Xogou agora Garrido. Garrido e Redondo, este Redondo.
De nuevo xogando con Garrido. Insiste o Valencia B pola banda esquerda, banda de Garrido. Se apoya o balón Piñol. Xoga Piñol con Michael. Rouboulle a pelota Michael Alegre. Xoga polo centro, Redondo. Base de Redondo, Garrido, dio colexiado, quedou aí fora de xogo. Está na área Borja, tamén está Jandro. Ataca outros xogadores, pero o balón ás mans de Oliver. Non saca con rapidez porque arriba tan só está Michael e demasiados defensas do Valencia B. Un toca de cabeza Corredoira. Se o fai para Garrido Tena. De cabeza Adriano Pinillos. Pinillo calma o capitán a Chema. Xoga Chema na banda dereita de novo con Piñol. Ten a pelota o francés. Corredoira facendo a parede con Juanito e a primeira vez que desborda pola banda Juanito con perigo, xogador galego, centro de Juanito, gol! Chega o gol do Compostela, o gol de Michael no minuto 18 do segundo tempo e a primeira vez que desborda pola banda Juanito con velocidade, gran centro, gol de Michael de cabeza. Dicíamos no primeiro tempo que era fundamental os centros dende a banda dereita. O gol de Michael, gol do Compostela no minuto 18. Entrando só dende atrás o dianteiro, gol de Michael. Hai un novo troco no Valencia B. Marcha Garrido, entra o portugués Caseiro. Entra o dianteiro por un defensa. Este troco no minuto 19. Logo Valencia B. Vence o Compostela en Mestalla. Vence por 1-0. Albiol. Ven a Adriano. Esa pelota con problemas Tena en Guis. Xoga na banda esquerda con Javi Prats. Agora Javi Prats vai a adiantar a atrasar a súa posición. Na banda vemos que se coloca o número 12 Borja. Caseiro será posiblemente o dianteiro centro do Valencia B. Javi Prats agora coincidirá nesa banda dereita cos atacantes do Compostela. Saca de portería Rangel. Enguís. Balón arriba, dio colexiado, agora cae fora de xogo de Caseiro. Fora de xogo do portugués. Colócase bien, moi ben o encontro con Compostela. Non está a crear demasiadas ocasións de perigo Valencia B. Tan só 3 lanzamentos a portería do equipo local, pero non foron grandes oportunidades do equipo de César Ferrando. Tocou Oliver. Navarro antes que Jesús. De cabeza Manuel Castiñeiras. De novo Jesús. Agora hai falta de Navarro. E Aguado pedíndolle un cartón amarelo colexiado. Este Navarro. Luego que les puso a falta Jesús. Esta acción a que queda mancado o xogador de Compostela. E agora con esta vantaxe no marcador e coa experiencia dos xogadores do Compostela, debería imporse o equipo santiagués. Debería marcar el o ritmo deste partido. Uns xogadores moi novos, os do filial do Valencia. Moitos poden pecar de inexperiencia en momentos importantes. E aí é cando debe mandar o equipo galego. Sigue deitado no campo Jesús. Estamos a no minuto 22 desta segunda metade en Mestalla. Valencia B 0, Compostela 1.
Pois marcha Jesús en Paviola. O gol foi de Michael no minuto 18 da segunda metade. Marcha Jesús, algúns asubíos nas bancadas pola tardanza. E a falta que terá que sacar o equipo que adestra Luis Ángel Duque, que vai vencendo en Mestalla por 1-0. O gol de Michael. Está Aguado, está Corredoira, tamén vían Adriano preto da pelota para sacar a falta. O lanzamento dende fora da área de Adriano, petou na barreira. Veu co balón o brasileiro, Aguado dende fora da área, fora. Que gran ocasión no lanzamento de Aguado.